A comunidade educativa do IES Castrolobre leva semanas movilizándose en contra da educación semipresencial. O centro víase obrigado a cumprir con esta medida ao non poder garantir as distancias de seguridade nas aulas. Para evitala, dende a comunidade educativa presentaron varias opcións á Consellería de Educación. A única aceptada foi a de tirar 4 tabiques e ampliar as aulas. Como temos 8 aulas, o que fixo a Consellería, ou o que propuxo a Consellería foi tirar tabiques e de cada 2 aulas facer unha máis ampla. Entón eso reducíanos o número de aulas, de 8 pasábamos a 4, que sí daban cabida a todo o alumnado dun nivel, pero eso implicaba que para turnar esas aulas habería que facer dobre quenda, pois mañá para un nivel e tarde para outro nivel. A previsión é que a obra estea rematada en 12 días. Mentres duren os traballos, cada grupo perderá un máximo de 2 días de clase. Entón que iban facer pois cada 2 aulas unha, pero dunha vez cada tabique. Entón eso implicaría que os 2 grupos afectados estarían afectados mentras se derriba ese tabique, pero os outros grupos seguirían asistindo a clase con normalidade. Despois, no seguinte tabique, pois faltarían 2 grupos e seguirían asistindo os outros. A opción preferida polo centro e o Concello era de trasladar a algúns grupos á Escola de Idiomas, unha opción que foi rexeitada pola falta de espazos e polo tempo de clases que se perderían nos desplazamentos. O que non implicaba pois maior trastorno para o profesorado, pero sí implicaba que se iban perder entre 15 e 20 minutos entre clase e clase, entón iban perder a mitade da hora. A sesión lectiva son 50 minutos, si se perdían 20 minutos en chegar ali, porque o profesorado é o mesmo que vai estar compaxinando con eso e co outro nivel de bacharelato, entón era imposible concentrar todas as horas para que fose o mesmo profesorado para ali. Dende o centro lamentan ter que trasladar o alumnado de segundo de bacharelato pola tarde, pero entenden que é a única opción que tiveron para evitar a semipresencialidade. Por parte do Concello mandaron unha felicitación ao IES Castrolobre por conseguir evitala. Dende Rabella culparon a Xunta pola falta de previsión e pola demora á hora de topar unha solución.